O Caudal Fest venceu as malas previsións meteorolóxicas e celebrou a súa edición máis multitudinaria con grande éxito, superando todas as expectativas. Millóns de persoas, 20.000 cada día, gozaron do último festival do verán en Galicia, que xa está consolidado como unha das grandes citas de música indie pop rock no panorama nacional. Adenil Moliner foi, xunto ás de Ar de Bogotá, Amaral ou Miquel Izal, unha das actuacións estrela dun cartel que incluía máis dunha vintena de formacións. A Deputación achegou ao Concello de Lugo 50.000 euros para desenvolvemento do festival, que ademais do recinto a Carón do Río, encheu as rúas da cidade e os locais da hostelería. A ocupación hoteleira acadou 100% na cidade e moitos asistentes aloxáronse noutros concellos, polo que a repercusión económica directa do evento estendeuse a outros municipios. A isto hai que engadir a gran proxección turística que supón para a provincia a presenza de milleiros de persoas procedentes de diversos puntos de España que gozaron da cidade dun festival que brilou pola súa organización. Todo o éxito desta edición xa está en marcha maquinaria para a organización da sétima.